Bueno, hoxe trouxemos o Sacho Dixen porque se non vai Mahoma á montaña terá que vir a montaña a Mahoma. A ver se ves por tú e por cierto, A ver si Temos a vou- caravana ali, vente tomar un algo, A ver. casa tes, A ver se vou levo unha razonciña de pulpo. E bueno, hoxe convertimos o Xacho Dixen, o sea, o Muelle 43 no estudio Xacho Dixen, aquí ao lado da Laleira e con Nair. Un placer. Igual. Facía tempo xa que non estábamos xuntos, estamos últimamente acostumbrados a vernos en show cooking, team show cooking e eu fora e ao final prácticamente Sí, vémonos nas feiras. nin falamos, sí, nas festas. Vémonos nas festas. Estábamos falando antes e é moi necesario porque non viñamos falar de cociña. Xa vamos a falar un pouco porque evidentemente estamos na casa dunha cociñeira. Falábamos antes de que este é teu irmán pequeno. Sí, señor. Ten un mes. Mes e medio. Isto ten un mes e menos, un medio menos que a ti. Sí, señor. Algúnha vez te sentistes que o irmán pequeno che quitaba Tempo da familia? Claro, Sí. a onde íbamos despois, non? Sí, non? Sí, meus pais... Enrabiada co teu irmán pequeno. Meus pais eran escravos da hostelería. Meus pais estaban aquí de luns a luns. Nós, miña irmá, que eu tiña unha irmá, mais eu estábamos cos meus abuelos, cos meus tíos, festas, comunións, bautizos, nunca iban nosos pais con nós, sempre íbamos solas. A actuación do colegio iba a túa abuela porque teus pais tiñan que traballar. Entón... Pois un pouco eso é o que falamos antes, un pouco do teu cambio non físico, porque está á vista, sino que eu non me gusta nada eso de cambio físico, non? Parece que agora que das un cambio físico. O cambio físico, se non vai acompañado da parte mental, porque eu creo que antes de empezar, che conto un pouco, eu cando tuve a terceira nena, e quixen pois acabar coa procreación, me mandaron a un psicólogo para que me valorara e me preguntou por que quería e xome, a ver, teño 3 motivos: Aitana, Isabela e Iria, se non che chejan e despois se estaba seguro, dixo, mira, levo como 20 e pico anos cotizados e non estou seguro de querer ir traballar mañá, entonces son cousas que hai que facer. Entonces un pouco eso, non? De que eu creo que a primeiro que deberían facer antes de poñerche unha dieta era un traballo psicológico e unha valoración psicológica para ter unha base donde cimentar non o cambio de vida, o sea, non o cambio de vida, non o cambio o cambio físico, sino a cambiar de vida. Porque ten que salir de ti facer o exercicio, ten que salir de ti e dicir, ainda comía un cachiño máis, pero vou quedar así. O sea, eso ten que ir innato na túa vida, non? Logo, despois falaremos do tema gastronómico, do polvo e Mugardos, que é o que nos trae aquí, o paisaxe que sabe, Mugardos, Coruña, para nós, sempre o dixo, e bueno, independentemente que sea a receta máis ou menos gustosa, para min é quizá a mellor. Eu criei-me na casa dun mariñeiro e tiñamos polvo sempre que viña na rede ou na nasa e claro, non é unha cousa como tan, eu flipo moitas veces, non? Coa xente do Ourense ou a xente de Lugo, polvo, para nós era unha cousa, sabes? Habitual. E o guiso de polvo era algo tamén habitual, non así. De feito, estou con patata, non, era con patata e un sofrito de cebola con azúcar, que en ningún lado o vin, e me dixeron, porque meu pai era de Ribeira, de Castiñeiras, e me dixeron que aí nesa zona, Ajiño e Porto do Son e así, incluso se lle botan no amoado das empanadas. É unha cousa que teño que investigar e a ver se algún día logro facer a festa do polvo con azúcar. Pero bueno, non me sorprende tanto, eu comín moitas máis veces na miña vida o polvo guisado que non a feira, non? Entonces a feira, justame como calquera, sí que falábamos antes de que
está máis duro no da feira e no guisao pois está como un pouco máis blando, bueno, un pouco na man do cociñeiro, ao fin e ao cabo, e nos gustos dos que son a súa clientela, farás así un pouco, non? Pero falamos de que é a receta de polvo máis galega porque un mariñeiro ou a quen comprara un polvo de proximidade podía ter o resto dos ingredientes na súa casa, na horta da casa. E claro, se xa te vas con pimentón de la vera e con tal, pois ao mellor non o tiñas, e aparte que eso en tempos pasados ao mellor era máis exclusivo, máis difícil de acceder, non? Entonces, fora polémicas, pa min é a máis gallega por eso, non porque este máis rica, nin porque deixe de estar máis rica. Evidentemente, xa ves, eu teño un polvaso, non? Os de Mugardos, tedes un polvaso. Claro, os de Mugardos en general. Pero bueno, vamos ao tema un pouco o que nos falaba, e creo que é un pouco, eres un pouco exemplo deso, non? De un pouco dese asimilar ese cambio físico, pero asimilalo a túa vida, a túa maneira de traballar, porque claro, a ver, nos conocemos, cruzamos en redes, e eu empecé a ver, aparte desas publicacións dese chico, non me acordo nombro, porque merece... Sí, Rubén González, que era amigo noso, ten un xinasio aquí no pueblo, e foi cando empecé no xinasio, conocino, el era un neno de 17 anos cando coñecín. E sí que a relación con el, eso fíxeme querer coidarme. Coidarme na miña alimentación, ejercicio xa facía, o que pasa que chegaba a casa e comía todo o que había na alacena. Comes todo o que gastaba. Non é máis, comía todo e máis. Estaba aquí, estaba a picar de aquí. E que aparte tamén traballando nunha cociña. Claro. Eu agora cociño e non probo as cousas. Como sabes que lle falta sal? Por como huele. Ahora non probo nada. É que se di que o sabor non está na lengua, está no nariz, que ti ao final o que aspiras tamén che pasa pola boca, pero que está todo nos aromas. Sí, el puxeme en contacto coa persoa que me levaba a dieta, que me empezou a levar a dieta, despois cambiei a súa parella, e pasei de 150 kilos a 73, comendo de todo, facendo 6 comidas ao día, que eu facía 3. Seguindo traballando en hostelería, traballando nunha cociña, facendo ejercicio, entrenando con pesas, que dis, vas parecer un home. Non, para parecer un home, non sei, non vas parecer un home. Eu sigo sendo igual de femenina que antes, sempre fui unha chirula. Que vin outro día un vídeo sobre eso, non? De que pareces un home. O sea, eu son un home e teño barriga, non teño músculo. Claro. Esa disciplina de ir a entrenar, esa disciplina de dieta, veume moi ben tamén no negocio. Veume moi ben mentalmente, que eu estou tratamento psicolóxico. É aí un pouco onde quería eu acabar. Psicólogo, porque o primeiro a saúde mental, o primeiro. E coidar, se coidamos a nosa cabeza, coidamos o noso corpo. É que é un pouco unha reconstrucción, non é simplemente voume volver running e vou ir correr todos os días 20 km. Eu creo que corremos máis das nosas posibilidades. E vou comer e vou pasar fame. Non. Ti tens que facer unha reconstrucción da tua vida e nesa reconstrucción é o que eu che dicía, que eu, aparte de que publicara as cousas dese chico culturista e de que evidentemente se fora vendo o teu cambio físico, empecé a ver un pouco cambios no horario do bar, en verte máis de vacacións, en verte máis disfrutar, en verte máis alegre, en verte máis en fotos familiares, e ese é un pouco o que eu che digo, que ese sí é un cambio de vida, ese sí é un de reestructura a miña vida, e non en torno a comida, nin en torno a ser gordo e a ser pasivo, sino a ter esa actividade, disfrutar do que tes na tua contorna, familia, paisaxe e etcétera. A mí eso ensinoume a pandemia. A pandemia que foi unha merda. Bueno, é como a todo, ten as súas cousas buenas e ten as súas cousas. Tivo que pasar, pasou, pero foi unha época... Cala, que agora co das ratas ainda non sei se... Bueno, malo será. Eu creo que é máis
sensacionalismo que é outra cousa. O que pasa Deixo estar, vamos xa deixalo veremos, estar. xa veremos. A pandemia, igual que me deixou tocada mentalmente, porque che mandan cerrar o teu negocio en vísperas de Semana Santa, con moitos cartos invertidos, non sabes que vai pasar. E ti tens que seguir pagando facturas, o sea, a hipoteca, non sei se no caso alquileres, hipotecas, produto que caduca, sueldos... non sabes cando vas poder volver a abrir, cando non. Eu acabei tocada hundida. Pero a vez que acabei tocada hundida, disfrutei de todas as tardes unha partida de parchís coa miña filla. Xa. Pensei que ibas dicir que xogaras aos barcos, tocado e hundido. Unha partida de parchís coa miña filla e coa miña nai, sentados na mesa despois de comer, sacábamos, poñíamos o café, xogábamos o parchís. Tiñamos hasta trofeos, o gañador do día, o gañador da semana. Ese tempo en familia non mo paga nadie. Xa. Nadie. A pandemia ensinoume, cando volvín a abrir no horario que tiñamos. Cando nos deixaron abrir no horario que tiñamos. Había que recuperar. E dixen, non está pagado. Claro. Facturar 100 euros máis ou 200 euros máis non está pagado con disfrutar un día de salir a comer coa miña familia. Sí. Entón, eu teño un balance. Traballo para vivir, pero non vivo para traballar. Claro, pero moitas veces diste, bueno, é que esos 100 euriños me axudan a pagar a luz, e que tal, e ao final non vemos que nos metemos nunha cadena, nun círculo vicioso, no que despois perdemos o control de... No que ti despois ves a traballar como que ven o matadeiro. Entón, ti non podes vir a traballar como que ven o matadeiro, tes que disfrutar da tua familia, dos teus fillos, dos teus animais, do teu ocio. É que eu vivín, ti pensa que, bueno, pois agora teño 52, máis ou menos, e eu empecé na hostelería con 13 anos, hasta os 20 e pico. Claro, eu empecé con 9. Con 9 tiña meus pero pais... Pero ti tiñas bar na casa, eu iba a janar, pero non me pagaban. Ao final, miña nai tiña que ir a berrar con eles para que me pagaran. Si veñen agora, e me veñen a mí con 9 anos servindo cañas... Xa, claro. Pero... eso, que a reflexión é un pouco, que fai un bar que dá comidas toda a tarde aberto, pa 4 cafés, pa 2 que veñan a xogar a partida que ao final, sabes, ao final, e ti o sabrás, eses clientes que ao mellor che viñan a xogar a partida non son ao final os que che gastan o carto. Non. Tens que dicir, pois me interesa seccionar e dicir, pois ao mellor hai moitos bares agora que non abren fin de semana, porque son bares que están petadísimos de lunes a viernes, ao mellor no fin de semana é cando menos venden, e din, me esforzo, teño máis fácil, porque aparte é máis fácil conciliar o personal, porque ti tes un personal que traballa de lunes a viernes en hostelería. Hostia, cantos quixéramos eso. Entonces, ti traballas, tes un personal que traballa, imagínate, de 11 da mañá ás 6 ou 7 da tarde. De lunes a viernes, en hostelería. Eso era impensable fai moito tempo. Entonces, eu creo que, non sei se a pandemia, non sei se a evolución natural da vida, se empezou, evidentemente, empezaron moitos de alto copete a decir, no, solo tenemos comidas e en este horario. Nada de, es que tal. A ver, tamén che dixo a parte contraria. Eu a veces teño chegado a un bar, porque ao mellor por X circunstancias non puden comer antes, e chegas a un bar ao mellor ás 5 da tarde, dame o que teñas. E a veces algún, como ainda che mira con mala cara, e a ver, non quero comer, quero meter algo no corpo, sabes? E a veces me teñen recibido con mala cara e a veces con boa cara. Pero me refiero que ti teñas un horario que dices, no, aquí se cerra a cociña ás 3:30. Entonces, todo o que non este metido en lista xa non entra. Fora de o que che digo, se eres un ser humano, che chega alguén pola porta que diste, é que mi má levo tal e non din, bueno, pois dalle ainda que sea un
un cacho de pan con... Nos antes aproveitábamos e salíamos aquí, recordo, había noites que salíamos ás 3, 4 da mañá. Claro, pero xa non é saler á noite, senón xa E enlazabas despois a comida coa cena. Chegabas á casa, ás 8 da mañá xa tiñas que ir a comprar para ese día, para o día seguinte, vir pa aquí, elaborar, estabas todo o día, igual acababas as comidas ás 6 da tarde para abrir outra vez ás 8, pero de 6 a 8 tiñas que elaborar Limpiar, todo. claro. Exactamente. Entón, nos decidimos que non é vida. Non. Non era vida nin para nós, nin para os empleados. É que, de feito, moita xente que di a hostelería... Non, a ver, hostelería con control é un traballo espectacular, porque é un traballo no que te podes sentir ampliamente... É un traballo moi gratificante. Claro, moi gratificante. pero incluso non solo na cociña, senón en sala. É un traballo que te pode encher moito, a min encántame, pero claro, con un certo control, entendes? Claro, sí. É que temos que entender que somos do sector servicios, pero non somos servicios. É que temos vida tamén despois do traballo. Entón, nós, ahora mismo, esas sobremesas de noite indefinidas, non. Aquí a xente sabe que ás 12:30, unha moito tardar, xa están todos fora. Porque nós temos vida e temos que ter unha calidade de vida, porque senón o día seguinte ves cansado, que teñas un día, un evento especial, que xa lle digo, sempre hai excepcións. Hoxe pecho bar para ti e en vez da unha marchade ás dúas, pero ao mellor tes un evento que che enche todo o bar, xa non fixestes outra cousa que traballar para esa xente. É unha cousa especial e somos servicios, pero con control. Con control, sí. Con control. Sí, nos, incluso cos empleados, nos somos os que lle decimos, vaite, se tes que ir, que ahora? Que non, que vaite, que tes fillos, que tes... claro. Vaite descansar, porque é necesario. É necesario. Canto desa toda a evolución está no precociñado, nas técnicas que che axudan a ter as cousas... Talojiño. As cousas xa, pois eso, certas técnicas de nova cociña, digamos, que axudan a que a hora de te manejes ti mellor, ou mellor sola incluso, ou cun axudante, ou mellor antes facían falta 3, e eso, tes xa o traballo medio preparado, porque, a ver, si ti é normal, si ti hai unha carne que é cociñada a baixa temperatura e tarda 6 ou 8 horas ou 12 horas, eu non podo chegar aquí e pretender que en 5 minutos me teñas eso listo. Entonces, si eu penso un pouco, digo, no, isto teno xa medio encamiñado. Entonces, canto deso e é un pouco neso que hai que avanzar na hostelería, de aprender esas técnicas, non é só abrir un bar e empezo a servir pa diante e fajo todo no momento. Canto é de importante nese descanso que despois recibes? Moito, é moito. Incluso nós quixemos variar a nosa carta, variámola para ter esa carta de cociña lenta, de non... Veña, raxo rápido, veña, uns chipiros fritos, non, nos queremos uns chipiros cebolados, cosa cebola pochada a lume lento, queremos esa carne asada que leva 3 horas na pota, a lume lento, dándolle... porque queremos cociña con calma. Queremos cociñar o territorio, porque temos todo o produto de proximidade, pero slow food. Pero slow food, sí. Queremos cociña... con certas técnicas, tanto de elaboración como de sabor final, novas e tal, pero sin perder a base para que todo despois no servicio vaya rápido. Eu, por exemplo, ahora mismo estou sola na cociña e vai todo rápido porque tes unha mise en place, un traballo antes que vai todo máis rodado. É importante. É importante porque quitas moito tempo, non é o mesmo facer 2 kilos de tenreira asada que facer 6, e xa o teño envasado, xa o teño todo ben conservado, sin perder calidade, sin perder calidade, pero gañando tempo, porque o faz é tempo que gañas ti e é tempo que tamén o cliente gana e tamén sale máis, ten unha cociña lenta servida rápida, digamos, servida rápida, non? Non sei, algo que se che ocurra que poder comentar. Bueno, parabéns
probamos as fritos de Vieira. Parabéns, porque foron os gañadores do concurso de tapas aquí. De que edición? Do 25? Non, no 25 non, foi no 19 ou 20, xa non me acordo, pero foi quedou na memoria de todos e sempre me estaban cando faz outra vez os fritos, cando faz outra vez os fritos, cando faz outra vez nos fritos. E como a nosa carta foi homenaje a todas as mulleres da nosa casa, a nosa carta leva unha mensaxe ao principio. A carta vai homenaxeando a miña sogra, a abuela do meu marido, a miña nai, a miña avoa, a min misma, ao meu pai, ao meu xente sogro, que incluso nin son ao meu gallegos. padrastre, sí, porque o meu pai é uruguayo, e a miña sogra canaria. Entón, nosa carta vai toda así, e dixen, bueno, xa que van un pouco de todos, pois veña, un plato meu que saleu de min, e puxen os fritos na carta. Non sei cantos fritos levo feito xa este ano. Xa non sei. Hai xente que ven e di 2 de fritos, e despois outras 2. Non hai máis fritos, sí. Sí, este ano os fritos de Vieira foron o éxito, sí. Que levan para deixalos xa para que veñan a probalos e che fagan facer máis? Que levan eses fritos? Unha cremiña feita con Vieira de Ferrol, bueno, da ría de Ferrol, pero bueno, é da cofradía de Barallobre. Leva unha cremiña feita con vieira, con porro, con un poquinho de queixo, algunha cousiña máis que non a vamos a decir. Como a Coca-Cola, todo non se pode decir. Claro, todo non se pode decir. Logo leva unha masiña, van fritos, leva un chisquiño de mel, pero desa mel de verdad. E co xamonciño ese que a mel... Un crujiente de xamón, un alioli de allo negro. Mama, mira que antes de servirnos a nós, porque nós non sabemos o que vamos comer, sabíamos que íbamos a comer polvo, pero o resto non. Entonces, chegaron á mesa ao lado, hostia, quedei así. Xa estaba babeando. E de repente me chega o teu marido. Xo non sei o que é, pero ten unha pintaza. E carallo, como estaba. Despois, que eu a verdade nunca os comera, e mira que son de zona de mar, eu creo que por alá non se dan demasiado. Os berberechos estes embrutecidos. Sí, teñen moitos nomes, chamanse berberecho bravo, carneiro, bolo, marolo, escupiña, ten infinidade de nomes. Non me acorda como dixo que chamaban Esther en Moaña, pero non, depois si ven ela... Ese marisco, eu empecé a traballalo o ano pasado. Ese marisco miña abuela utilizaba para estercar a horta, porque miña abuela era mariscadora. E utilizaba ese marisco para estercar a horta, non valía para nada. Mira, pero en todo... as tazas, non sei como chamades aquí as tazas. A do viño. Sí, non sei, como miña nai orellas... Sí, miña nai sabe o nome, sí. As orellas, sí, que son doradiñas por dentro, é unha carne moi durísima. Sí. Eso vale... Os ourizos, nós andábamos a patadas con eles no barco. Meu pai que me ten contado que as nocras que andabas así a patadas con eles, claro, valíache, porque é o tema, de repente, como a xurel, cando eu era rapaz que iba con meu pai, o xurel vendíase por caixa, ahora xa se vende por kilo, entonces, claro, o concepto cambia. Sí, o marolo cando ves que en Francia, todo está moi cheiña, moi sabrosa, queren moito ese marisco, e dice, vamos probar, pois está bon. Está bon, e o temos aquí e non o queremos, pois hai que protexerlo o noso, entón nós protexemos o noso. De feito, non sei se o coñeces, creo que se mandaban todos para Andalucía e se mandaban en sacos de mexillón, con guitos, que é como unha nocra pequeniña que xa é vermella en natural, non é cando a coce, xa é vermello e eso mandábase por sacos. Eso... E dentro de 2 días, os pateiros, que non sei se lle vin a alguén cociñar os pateiros, que sabes, o pateiro é como unha especie de boi pequeniño, que nós esmachucábamos porque para sacalo ao aparello era complicado. E ese tipo de cousas empezamos a valoralo cando deixa de venderse por saco e se vende xa por kilo, por unidade, por... Sí, temos que valorar. Eu agora, por exemplo, estou cunhas xornadas para a ostra rizada, porque claro, hai moita ostra, nadie a quere, pero é un produto moi versátil, podemos facer infinidade de cousas e temos todo o que temos ao noso alcance e moitas cousas non aproveitamos, igual que as algas. Cantas algas hai? Comeches algunha vez na de Berto, no Grove? Sí. Bueno, pois
esa ostra que diste así semicruda, porque claro, a mí non me importa, pero hai xente que non lle gusta esa sensación da ostra cruda, non? E eles fano como con un pequeniño rebozado, pero moi finísimo, e é meter e sacar, simplemente para que ese rebozado cruja, pero por dentro está crudo prácticamente. E, hostia, mételo na boca e xa che enche toda a boca de mar, non? Entonces, ese tipo de elaboracións que quitan todos os accesorios e che dan valor ao produto original, digamos, non? Son cousas que temos que aprender porque é o que che dixo, fora é unha pena que a gran parte do ourizo de Galicia se leve todo para outros lados e en Galicia non quede nada, porque non nos sabemos valorar. Sí, que é verdade, sempre valoramos o de fora, non o da casa. E nós temos ese produto e ao final nós... Sí, por eso nos cambiamos a carta e quixemos valorar eso, o produto de aquí. Cando nos din, mira, hai este marisco novo que non... Veña, trae, vamos probar. Probamos. Eu co da ostra... Novo que a mellor leva que leva toda 1000 a vida, anos na porque ría. claro, miña abuela usaba os carneiros para estercar. Eu era unha nena cando miña abuela usaba os carneiros, igual que as tamburiñas. Ahora non as hai porque non están en temporada, pero eu me acordo que miña abuela traía as tamburiñas para casa e para estercar tamén, lle daba os bichos, non se utilizaban para comer. Agora a zamburiña está a 40 euros o kilo. Claro. Cando eu empecé a traballar a zamburiña estaba a 9 euros o kilo, ahora está a 40. Pero eu só traballo zamburiña, non traballo de Chile. Sobre eso, zamburiña non é toda a que pon... Toda que pon zamburiña non é zamburiña. Ahora hai unha, como chama? Porque outro día... Vieira do Pacífico e a volandeira. Vieira do Pacífico. A volandeira de toda a vida, claro, pero a Vieira do Pacífico que é un pouco máis parecida ca volandeira. Parécese máis a Vieira do Pacífico a volandeira que a zamburiña. Sí, é cunha vieira pequena. Porque a zamburiña non ten a gónada naranxa. É color blanquecina, é pequena, é fea. En Madrid, en Fitur. Creo que non foi... Eu creo que foi ano pasado. Se foi ano pasado ou foi 2. Nun show cooking. Non sei se era de Madrid, non era. Non sei se era de Valencia e era Vieira do Pacífico. E dicindo que era zamburiña. E claro, eu non necesito dar a nota. Pero depois dixen o cociñeiro, eso non é... Non. Pois dilo, joder. Claro. O sea, estás facendo un show cooking. Que seas un restaurante trampas aí, vale, pero ti eres un chef, estás facendo un show cooking e lle chamas zamburiña a Vieira do Pacífico. A mí me puxeron unha folla de reclamacións por servir zamburiña de verdad. Sí, me puxeron porque din que os enganei. Sácalle fotos, comparamos ali. Os enganei dicíndolle que eran zamburiñas e que non eran zamburiñas, que eles estaban acostumbrados a comer zamburiñas. En su vida. Non, as miñas eran zamburiñas, o que estaban acostumbrados a comer era Vieira do Pacífico. O volandeira. Xa non vamos a abrir o bote ese, porque xa empezamos cos pementos de Herbón e xa empezamos con mil movidas, pero un placer, como sempre. Igual. Espérote algún día na caravana, sean tú ou sea onde sea, porque de feito a idea é que rule, porque é unha caravana. Ahora non rula, pero algún día rulará. E desexo xo mellor. Gracias. Me alegro moito dese resurgir da tua vida ou ese centramento, ese... Non me acordo a palabra que dixen antes, que era realmente a que quería decir, porque, bueno, a moitos que nos fai falta, pois nos sirve de inspiración, non? E cando ves que alguén, o que aprecias, e alguén próximo, pois logra encauzar o camiño, porque o difícil é manterse, e xa levas un tempo. E aínda que che saia mal, algún día, non valdrá para decir, no, pois valdrá para decir, mira, lo conseguí, me aguanté 3 años. Bueno, pues ahora lo tengo que volver a conseguir,
pero en vez de 3 años me va a durar 5, me va a durar para siempre, porque ese é o traballo que temos os que somos enfermos da comida, entendes? Porque non sei non sei como se chama. A ver, eu pesaba 150 kilos. Non, eu non engano, pero non pesaba 150 kilos da tiroides. Non, eu pesaba 150 kilos porque a mí me pasou un chuletón de kilo e medio en papo, con patacas e postre. Bueno, a ver, eu... Agora, eu como, o que hai un señor que se chama Carlos Blanco, pero non é humorista, é o culturista, e se me di, tens que comer isto, e eso como. Non paso de aí, me di, polo e arroz, chuletón. Leituga, me di chuletón, vale, tamén, sí. Pero porque ti o dis, pero 150 gramos. Sí, ahora xe dixen que esta semana saio de vacacións, non vou facer dieta. Esta semana non. Pero sí, é unha das cousas que aprendín en todos estes anos é a disciplina con meu corpo, que é ir a entrenar todos os días, entrenar, de luns a viernes, entrenar, poñer a miña música e entrenar, facer a miña dieta, preparar as miñas comidas para non fallar, porque se fallo, me fallo a mí mismo e non quero fallarme. Ir a miña terapia, eu vou ao psicólogo, porque sí, porque a saúde mental é importante, parece que non, pero cando temos moitas responsabilidades encima, empeza a tolear, empezan a fallar cousas, é mellor ter todo ben centrado. Entón, disciplina na cabeza, disciplina no corpo e disciplina no traballo. De feito, xa se me olvidaba que nese todo proceso e che axudou a ti e evidentemente axuda ao teu traballo, te formastes como nutricionista. Tamén fixen aí, estudiei un pouquiño, para saber de onde viña todo. Claro, é que eso tamén é un pouco reforzar todo eso, non? Porque estás reforzando que sabes o que... Sí, que eu o fixen porque claro, meterme neste mundo tamén valeu para facer outras cousas. Entón, eu fago comida para culturistas. E quería saber como comen eles, por qué, ou por qué. Non é porque eu vamos... Arroz e polo todos os días. Non, se come moito mellor que eu como... A mí hai veces que me mandan bocadillos de xamón tamén, eso hai que comer arroz con polo todos os días, 7 kilos de polos e 3 potas de arroz. Pero se pode comer rico. Que eso é o que digo. Non lo estás negando, non lo estás negando. Non, eu recoñezo que eu como moito polo e moito arroz, pero porque peixe me costa máis, moi carnívora. Entón, como non podo comer carne roja todos os días, pois entonces polo arroz. Pero hai xente que pensa, estar a dieta. Non é estar a dieta, é comer diferente, é aprender a comer, é equilibrar. Non é a dieta para baixar de peso, é a dieta para cultivarse. Exactamente. Para cultivarse, pero é igual que ti, dependendo que queiras plantar nunha horta, tens que botar un tipo de abono ou outro tipo de abono, pero para reforzar os puntos que ti queres traballar. Evidentemente, esa non é unha dieta para alguén que quere simplemente adelgazar e manterse máis sano, digamos, que sería o meu caso, que non con alguén que quere digamos, sacarlle punta a los cuadraditos todos del six-pack. Nos temos ahora un servizo para esa xente culturista tamén, lle preparamos a comida e lle mandamos para a casa. Entón, eu son cociñeira de culturistas tamén. Caramba, pois hai que meter aí, pero é un servicio de envío así de proximidade ou xa de... A toda España. Teño clientes en Madrid, teño clientes en Andalucía. Pois eso hai que traballar alrededor deso, é que, de feito, mira, eu ao final non cheguei a facelo a veces por min ou a veces por la marca, non? Destas, non me acordo ahora mismo ninguna, pero destas que che envían a comida preparada a casa. Hai unha empresa que naceu en Madrid, pero realmente algún deles é de aquí do Coruña, non me acordo o nombre, pero é das máis famosas deso. E sempre botei en falta un pouco de que fixeran como un estudio, de que alguén de unha desas empresas fixera como un estudio das túas necesidades e que che mandaran un pouco esa dieta, pero porque ao fin e ao cabo nós
Claro, sí. Vamos a ver, ao fácil. Entonces eu dieta é máis fácil. Eu a dieta non lle fago a ninguén. No, pero eles que me ti- din o que necesitan, eu lles Pero fago. ti podes ter Pero un si servicio que alguén che fas- faga esa dieta xa fas e ti comida fase a saludable, comida. Sí, comida saludable. E recibir eso, eu creo que a xente, pois que andamos nesta vida tan atropellada e que necesitamos eso, pero por comodidade non o Claro, facemos. porque ti, se chegas a casa e tes prisa, que fas? Pois veña, unha fritangada rápida, veña. Claro, Pero se tes un tupper xa feito con a comida que é quentar un poquinho no microondas e comer, xa está. Pero esa comida que xa chego esta marca, o que vende un pouco de que é de proximidade. De feito, hai unha empresa tamén que é galuresa de Santiago, que son gasolineras, pero tamén sacaron unha sección de comidas así precociñadas, non? E venden un pouco que é proximidade. Pero aínda así, eu sacaría como unha sección Sí, de que máis saludable, teñan non un albóndigas, dietista de man e ese dietista nos analice e nos diga, mira, a esta persona facedelle isto. E eu simplemente sería o que eles me pautan, xo tería. Claro. Porque un dietista de repente dixe lenguado, non sei que. Claro, pero teño que ir a comprar un lenguado. Que, claro, un lenguado, mellor non hai en todos os súperes, e o mellor o que eu vou é peixe envasado, non é peixe fresco que cho cortan e que cho limpian. Entón, eu creo que para os que temos ese déficit, que sería, nos axudaría, que non teríamos excusa para non facelo ben, sabes? O sea, se che damos todo feito xa. Sí que é verdad. Bueno, pois temos aquí un problema coa comida. Esta muller faina e esta muller en sí mesma xa o ten xa encamiñado, a min ainda me queda moito, pero bueno, hai que seguir para diante. E aparte, cantas dietas tuve eu na miña vida, cantas dietas me funcionaron, cantas veces o conseguín. Si que pasa? Que nos falta burrades que teño feito. a dieta da piña e Moitísimas. Mira, despedímonos. Un placer. Xa cho dixen, Nair, no Muelle 43 en Mugardos, maravilla de persona, e de cociñeira, e de... Está sin comer, e son as 7 da tarde, polo menos. Bueno, pero... Ese é un momentinho. Total, ela xa ten todo... Xa está a comida feita. Bueno, unha mención especial a ese rapaz, Sí. porque todo isto... Ese o noso Todo Sansón. isto que falamos... Sí. El ten empezou... ten a súa labor tamén. Sí. El tiña o máis fácil. Solo era... El empezou no gimnasio para acompañarme a mí, Claro, para que eu claro, non é que fora sola porque me daba vergonza. Ti sabes, dille tío importante o que é E agora o compiten- gimbro. E ahora compite el en culturismo. Ahora está cuadradísimo. Pero el tiña o fácil, xa tiña o campo labrado. Claro, Solo el tiña que sembrar. Claro, el ten a cociñeira Mira na como casa, está o lle fai pobre, que lle todo. picou un bicho, empezaron a ser impultos por todos os lados. Bueno, xa cho dixen. Un placer.